A miña nai tamén era unha costureiriña bonita, como a de Rosalía e como túa nai. E tamén hai algo dela que non me parece bonito cando a vexo. As uñas tan gastadas. Ben pensado, a ti non che gusta o dereito e a min o envés, ou viceversa. As uñas de miña nai han ficar así xa pra sempre, porque eu nunca llas saberei pintar con aquela minuciosidade que ela entrega a todo. A elas, que nos edificaron polas marxes do Lagares con pantalón de pinzas e chaqueta ben cortada. A min tocábame vestido e lazo e pelo longo interminable. A elas, que non saben deses libros que non lemos, nin coñecen a isoglosa que atravesan, que non falan con metáforas, que ese vídeo de YouTube no que apareces lles resulta inservible porque non che fai xustiza. A elas, que ignoran o lugar que frecuentamos, que recolleron tan cedo a nocturnidade e nunca oíron falar dos nosos amantes ou do difícil que os domingos nos resulta atopar un bar aberto. A elas, que non saben de nós apenas nada e sábeno todo mesmo así porque seguen sen dar puntada sen fío. A elas, nómades deste anaco de historia que as oculta. A vida débelles. Hoxe, como é un día especial, acompáñanos na batería a nai de Carlos Callón. Un aplauso, por favor. Nos timbais está a nai de María Maroño. No baixo, a nai de Miguel López Puello. Nos metais está a nai de Mariña Lema. Nos coros, a nai de Artur Trillo. E nesa profundísima voz, a nai de Fátima Pego. Nos mandos da música e do vídeo, a nai de Jesús Andrés Tejada, no texto e na voz a miña nai. Moitas grazas. Sobre todo, recordemos hoxe a nosa lingua nai.